O PSOE de Rianxo acusa o goberno da falta de credibilidade e de anunciar incrementos en axudas que, segundo denuncian, non se corresponde coa realidade. Aseguran que os informes contradín as explicacións dadas polo alcalde sobre as axudas ás AMPAs en material escolar. Segundo un informe de intervención municipal, tras a concesión das axudas ás AMPAs quedou sen executar un sobrante de 7.000 euros do importe inicialmente aprobado, un diñeiro que, finalmente, non se destinará ás asociacións de nais e pais, malia que publicamente se anunciou un incremento do apoio. Dende o PSOE de Rianxo aseguran que esta situación evidencia improvisación, falta de planificación e ausencia de diálogo co tecido educativo do concello. Así o explicou Óscar Rial, portavoz socialista, quen critica que as cifras anunciadas polo alcalde non se axustan á realidade. A dúda non é cas AMPAs nin cas axudas que reciben as familias de Rianxo, senón a situación que se dá é que creemos que este goberno está amosando unha falta de credibilidade grande, porque ao final o que se fan son exposicións públicas tratando de amosarlle a veciñanza que se están promovendo e facendo cousas, e a realidade é totalmente a contraria. Os socialistas lembran que a súa proposta inicial pasaba por dotar a cada AMPA dunha axuda directa de 2.000 euros, co obxectivo de darlles maior autonomía para desenvolver os seus proxectos educativos. Porén, aseguran que o procedimento aplicado polo goberno local provocou que moitas asociacións non concorresen á convocatoria. Nós falábamos de 2.000 euros a cada AMPA, para que desenvolveran esa labor que tan boa e que tamén lle senta ás familias do noso concello, e vemos que o procedimento que aplica, neste caso, o alcalde, non é do agrado das AMPAs e o manifestan non concurrindo en algún caso a esa subvención que les propón. Segundo o PSOE, dos 9.000 euros recollidos no Plan Estratégico de Subvencións para as AMPAs, só se executaron alrededor de 2.000. O resto do diñeiro foi redirixido a outras finalidades, algo que os socialistas consideran unha decisión errónea. Lonxe de querer solucionalo e destinar realmente ese importe que está apartado para esa finalidade, decide anular esas cantidades e revertilo en outros servicios, que nos agrada, pero non era a finalidade do mesmo, e lo teremos que ver se realmente cumpre co obxectivo ou non esa aportación a maiores. Dende o PSOE tamén cuestionan as cifras globais anunciadas polo alcalde, asegurando que a inversión real queda moi por debaixo do prometido. O alcalde manifesta que se van a facer unha aportación de en torno a 22.000 euros e a realidade é totalmente a contraria, non chegará a 15.000 euros. E iso é o que estamos expoñendo, que é unha contradicción continua, unha falta de credibilidade nun goberno que ten que amosar solvencia e transparencia, e o que vimos manifestando ao longo desta legislatura se expresa claramente nesta situación. Os socialistas piden agora ao alcalde que rectifique, que se sente coas AMPAs e que cumpra o acordo plenario para garantir axudas reais e eficaces ás familias de Rianxo. Mentres tanto, denuncian unha situación que cualifican de reiterada falta de transparencia por parte do goberno municipal.